Ola, moi boa xente do Salón do Libro. Este ano, dende a distancia, eu, o outro Mouro Moure, vou vos contar e cantar sobre a barca dos sorrisos. Mirade, antes os papás, as mamás, os avós e as aboas aprendían a nadar nos ríos e agora sempre nos din con orgullo. A min ensinoume a nadar o río. Cada vez que un neno aprendía a nadar nun río, ceibaba nel o seu sorriso. Esos sorrisos ímolos hoxe pescar nunha barquiña moi singular. Agarrade todos os remos porque polo río lecimos remar dende a serra do Candán ata chegar ao mar. Pois no seu percorrido hai moitos sorrisos, sorrisos fermosos que nos farán lembrar que os ríos os nenos ensinaban a nadar, que os ríos os nenos ensinaban a nadar, e hoxe ímolos pescar nesta barca tan singular. Agarrade todos os ben os remos porque remando, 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 sorrisos imos pescando. Remando, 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 sorrisos imos pescando. Remando, remando por Cervedo ou por Campo Lameiro, remando, remando por Carei, Cotobade, Pontevedra tamén. E os bellos sorrisos fannos pensar que os ríos debemos coidar para que no futuro os nenos e as nenas neles poidan aprender a nadar. Moitas grazas, neniñas e neniños e xente do Salón do Libro. Espero vervos a todos na seguinte edición. Moitísimas grazas e moitos bicos. Por ollar como botan as cerdeiras flor, amiga, namorado vou, decía Conqueiro. Imos plantar unha cerdeira nova, témoslle que dar esa alegría ao vento, decía Avilés de Taramancos. Benvidas ao Salón do Libro dende un lugar diferente, dende a Casa das Árbores. Vémonos. Veña todas e todos a pasar por taquilla. Aquí tedes unha entrada porque hoxe o Salón do Libro tamén está dentro do Cinema Palleiriso. Entrada, unha folla de loureiro, folla da sabeduría. Pasade, por favor. Estamos no cinema, pero amigos, parece ser que a pandemia nos obliga a irnos para casa. E debemos irnos para casa. Así que se me acompañades, dende o Palleiriso imos ata a Casa das Árbores. Acompañádeme, por favor. Todos para casa, Imos para casa das Árbores. Vamos, pero vos pola escaleira. Imos facer unha nariz de payaso reciclada, Collemos unha tapa dunha bombona de butano, vedes, quitámoslle o cascarón, facémoslle forma, facémoslle uns buraquiños, así, dunha beira máis doutra. Tamén podemos facer, collemos unha cordiña, temos a nariz, mas tamén podemos facer dunha cáscara dunha tapa de, unha cáscara sería ovo, non? Dunha caixa de ovos, tamén podríamos facer a nariz, vedes? Mira, esta sería unha nariz de bombona de butano, así tedes enerxía
para facer sorrir todo o ano, bombona de butano, enerxía para facer sorrir todo o ano, narices, ou ben unha cáscara de ovo. Ves? Que ben sinxelo é. Pois agora, despois de por narices reciclados, imos pois a contar un conto, que para que estamos aquí. Benvidas e benvidos ao Salón do Libro en riba dunha árbore, no alto dun castiñeiro nunca o soñou o salón. Escoitar un conto, contar unha historia. Ademais, moi pretiño, bicando xa o día da árbore, 21 de marzo, lembrándonos dese grande tesouro que son as árbores. Bueno, o que teña que facer aquí era contarvos unha historia. E unha historia das árbores namoradas dos ríos. E unha historia dos ríos que levan sorrisos. E unha historia dunha barca que os pesca, de un pescador, de un paxariño. Todos sabedes, porque xeógrafos, xeólogos, biólogos estudárono con conciencia e distintas tesis e másteres e doctorados, que a masa madre, a materia prima dos sorrisos, nace nas fontes do Lere. Baixando polo Candán por Forcarei, baixando por Campo Lameiro. E esa masa madre chega ao Pazo da Cultura, onde un exército pacifista de contadores e contedores, contadoras e contadores, obreiras, traballadoras, animadoras, monitoras, fan sen descanso con esa masa madre un inxente cargamento de sorrisos. Por aí anda Mar, por aí está Pilar, Tati, Eva e o lexendario Paco. O lexendario Paco que tecen eses sorrisos que ceiban polo río, que se espalla polo mundo, pero un día alguén mancou o Lérez. Cambio climático tal vez, verquidos, así que a xente entristeceuse de pandemia, dunha pandemia de desgana, dunha pandemia de derrota, e os sorrisos marcharon ceibados sin control ningún polo mundo, perderon, se bateron contra as illasóns, bateron contra as cíes, contra as bateas mesmo. Ai, naiciña querida, quedamos sin sorrisos, e sin sorrisos non hai mundo. Aquelo botouse triste, o mundo non tiña ganas de vivir pelexas, guerras, batallas, enfrontamentos, odios, ata que un paxariño de nome Pérez, defensor do río Lérez, decidiu ir na percura dun vello carpinteiro de Ribeira que se chamaba Fernando, que teceu esta singular barquiña que chamaron barca de paso, barca dos sorrisos, con 2 cestiñas. E un pescador de sorrisos partiu, chamado por Pérez o paxariño Lérez, pescar os sorrisos que ficaban extraviados. E ao mesmo tempo buscou nas pozas máis profundas, nas fervenzas, nos cachóns, unha pócima máxica para devolverlle a esperanza aos traballadores e ás traballadoras, aos contacontos. Os contacontos salvan resistencia, resiliencia, ilusión, porque nos contos que pescou e nos sorrisos viña toda esa máxima. Foi quen devolver tecer sorrisos, pero cada sorriso que teceron levaba unha grande mensaxe, e era esta: deixade de mancar o río, deixade de contaminar, mancar as árbores e o mar, porque senón os sorrisos ambos abandoar, e sin sorrisos non hai vida. Amigas e amigos, seguide sorrindo, dende a unha casa dunha árbore, dende a vosa casa, dende a xanela, dende onde estedes. Saúde! Amigas e amigos, despedímonos. Os Mouros Moure, ata o próximo Salón do Libro. Só vos digo unha cousa: pescade contos, pescade sorrisos, pescade tenruras, pescade futuro, que ben falta, ben falla vai facer. Ata o próximo Salón do Libro, amigas e amigos.